O Mosteiro de Celanova colle os días 8 e 9 de xullo o evento vitivinícola de Emoción dos Viños, no que participarán 80 adegas procedentes das 5 denominacións de orixe galegas, de Portugal e de outros lugares da xeografía española como Toledo, Xerez, Alacante, Zamora, Valencia ou Tenerife. A verdade é que un punto de encontro, unha vez máis, está este evento nado do 2011, vai ser ca intención de presentar os mellores viños de Galicia e de Portugal, estando en Tui de Galicia e Portugal, e vindo a Celanova tamén, polas relacións que temos con Portugal. E son os mellores viños, como digo, de Galicia e Portugal, acompañados de grandes viños europeos, viños que representan a real autenticidade dos territorios dos que proveñen, presentados directamente polos seus elaboradores, os consumidores, que buscan os viños máis solicitados nun entorno ideal. Trátase dun evento que nace co propósito de presentar os mellores viños que representan con autenticidade os diferentes territorios dos que proveñen. É unha actividade moi importante xa que Ourense ten 4 das 5 denominacións galegas, polo tanto, o noso sector vitivinícola ten un lugar estratéxico no desenvolvemento económico da provincia. A emoción dos viños, ao final, o que busca é a emoción dos tragos, cando bebemos un viño que nos produzca, nos estimule, e iso conseguimos en entornos especiais, como o claustro da Catedral de Tui, como este ano no claustro do Mosteiro de Celanova. E a emoción, aparte, reflexa o que toda a xente que leva vido estas edicións sale pola porta cunha sonrisa na boca. Para preservar a intimidade e mellorar esta experiencia sensorial, hai un aforo limitado de 500 persoas.